para ver a función que realizan. Entón, definición de transistor é un componente electrónico formado por materiais semicondutores que vai actuar como un interruptor amplificador. Ten tres terminais, tres patiñas, como podedes ver aí, base, colector e emisor. Esta sería a base, este sería o emisor e este sería o colector. A esquerda podedes ver o seu símbolo e a dereita a súa foto. Esta sería a foto dun transistor dos que empregamos no taller. Ben, zonas de traballo dun transistor, pois traballa en zona de corte, en zona activa e en zona de saturación. E imos ver que ocorre en cada caso. Cando traballa en zona corte, o transistor compórtase como un interruptor aberto. Por qué? Porque non vai existir corrente de base. En un transistor, cando non hai corrente de base, tampouco vai haber corrente de colector. Entón, o transistor non conduce e os receptores que teña conectados a colector ou a emisor non van funcionar. Sen embargo, en zona activa si temos corrente de base e, polo tanto, imos ter unha corrente de colector que vai estar amplificada respecto á da base. Vedes aí que IC vai ser igual a unha ganancia por IB. Neste caso, o transistor conduce e vai funcionar como amplificador. Os receptores que teña conectados a colector ou emisor van funcionar. E a saturación sería cando o transistor chegou ao tope de amplificación e xa non pode amplificar máis. Vale, estas serían as tres zonas de traballo dun transistor. Lembradevos, en corte, IB é igual a cero ou prácticamente cero, co cal se non existe corrente de base, que a representamos como IB, tampouco vai existir corrente de colector, que a representamos como IC, e o transistor non vai conducir, decimos que está en zona de corte, e compórtase como un interruptor aberto. Zona activa, temos corrente de base, tamén imos ter corrente de colector, e os receptores que teña conectados a colector ou emisor van funcionar. Vale? A corrente no emisor sempre vai a ser a suma da corrente de base e a corrente de colector. Ben, imos ver un exemplo. Aí temos dous exemplos. No primeiro caso, na foto da esquerda, teríamos que a corrente de base é cero. Por que a corrente de base é cero? Porque se vos fixades, temos o interruptor T aberto, co cal non hai corrente pola base. O non haber corrente de base, tampouco hai corrente de colector, e quen está conectado ao colector? Unha bombilla. Entón, se non hai corrente de base nin corrente de colector, a bombilla non luce. Vale, nese caso, este transistor estaría funcionando en zona de corte. Na foto da dereita, pois si temos corrente de base, porque o interruptor T está pechado, e se temos corrente de base, imos ter corrente de colector, que vai amplificar a corrente que teñamos na base, e, polo tanto, a bombilla luce. Vale? A bombilla, como vedes aí, está conectada ao colector do transistor. Entón, neste caso, o transistor estaría funcionando en zona activa, vale? IC igual a ganancia que teña ese transistor por a corrente de base. IC, que sería a corrente de colector, igual a ganancia do transistor por a corrente de base, co cal está amplificando ese transistor a corrente de base. Seguimos. Temos aí un exemplo de alarma activada por luz. Entón, que imos facer? Imos explicar todo o que vimos ata agora. Temos que ter en conta como funcionaba unha LDR. Entón, que ocorre ca LDR? Pois a LDR é unha resistencia que varía coa luz. Ao incidir luz nela, a resistencia da LDR diminúe. Co cal, eu teño aí un interruptor, inicialmente teño aberto, pero eu vou no pechar, vale? Para explicar o funcionamento do circuito temos que decir que antes de nada pechamos o interruptor. E unha vez que pechamos o interruptor, teríamos aí conectado, teríamos unha conexión a unha pila de 9 voltios, como nos aparece aquí. Ben, que ocorre entón?
Se eu teño luz incidindo sobre a LDR, a resistencia da LDR é moi baixa. Entón, a corrente que vai vir por aquí, se a resistencia que teño na LDR moi baixa, vai ser importante, porque se esta R é moi baixa, pola lei de Ohm sabemos que I igual a V partido R. Se R é moi baixa, I é bastante alta. Entón, parte desa intensidade vai vir por aquí. Co cal teño corrente de base. Perdón, que equivoqueime. Co cal tería corrente de base, e ao ter corrente de base, vou ter corrente de colector tamén, co cal o zumbador soa. Por iso decimos que é unha alarma activada por luz. Imaginádevos que este circuito tedes metido nun caixón, mentres non lle dé a luz a LDR, o zumbador non vai soar, pero en canto lle dá luz a LDR, a súa resistencia baixa, co cal a intensidade que vai por ela é moi alta, e ao chegar a esta ramificación, parte desa intensidade vaise por aquí, co cal teño corrente de base. E se teño corrente de base, teño tamén corrente de colector, que ven por aquí, e o zumbador soa. Vale? Polo tanto, por iso decimos que é unha alarma activada por luz. Vai soar o zumbador cando a luz incida sobre a LDR. Ben, imos poñer outro exemplo. Outro exemplo dun circuito con transistor sería este que teño aquí. Teño un pulsador conectado a unha resistencia e conectado á base do transistor. Vale? Entón, mentres eu non pulso o pulsador, non existe corrente de base e tampouco vai existir corrente de colector. E o LED non funciona. Pero que ocorre cando pulso o pulsador? Imos velo. Ben, pois o que ocorre é que cando pulsamos o pulsador, se eu acciono aquí, circula a corrente, como vedes, pola base, circularía a corrente por aquí, e se circula a corrente pola base, tamén vou ter corrente polo colector, que era este de aquí, e lembrádevos que este da dereita de todo era o emisor, e que a corrente que viña polo emisor era a suma destas dúas primeiras patiñas, que da corrente que viña pola base e a corrente que viña polo colector. Co cal, se eu teño corrente por a base e por o colector, o amperímetro vai marcar que hai corrente de emisor e o LED vai se iluminar. Que é o que ocorre? Cando eu pulso no pulsador, teño corrente de base, teño corrente de colector e teño, polo tanto, corrente de emisor, que é a terceira patiña empezando pola esquerda. O ter corrente de emisor, quen vai lucir? Pois o LED, como estades vendo aí. Vale? Ben, neste caso teríamos un circuito cunha LDR con unha resistencia conectadas, unha LDR e unha resistencia en serie conectadas á base do transistor. Entón, mentres non hai luz sobre a LDR, a súa resistencia é moi alta, co cal a intensidade que viría por a base sería moi pequeniña, case despreciable, case cero. Polo tanto, a intensidade que iría polo colector sería tamén case cero, e a intensidade que iría por o emisor, como é a suma da intensidade de base máis intensidade de colector, sería tamén prácticamente cero, co cal non se aprecia sinal de intensidade no emisor e, polo tanto, o LED non luce. Pero imos ver cando prendemos unha linterna, esa linterna que temos aí debuxada, por certo, tedes o debuxo do circuito aquí, o circuito da esquerda, tedes o esquema eléctrico aquí á dereita. Lembradevos de que a LDR representábase así, como un rectanguliño, que como representamos as resistencias, pero con dúas flechas de luz incidindo sobre ela. Eso indica que é unha resistencia variable coa luz. Ben, entón, LED, se a resistencia da LDR é moi alta, cousa que ocorre cando non incide luz sobre ela, o LED non luce. Vale? Imos ver que ocorre se prendemos a linterna.
Ben, se prendemos a linterna, imos ver que ocorre. Prendendo a linterna, doulle aquí. Como vedes, vai existir corrente de base, vale? O sea, existe corrente por aquí. E ao existir corrente de base, esta vai ser amplificada no colector. Isto de aquí sería a corrente de colector, o que vou marcando eu agora. E ao existir corrente de base e corrente de colector, estas dúas súmanse na terceira patiña do transistor, co cal por aquí vai a suma da corrente de base e da corrente de colector. O amperímetro marca sinal e, como vedes, o LED luce, vale? Vedelo aquí tamén no esquema eléctrico, cando eu teño a bombilla encendida, vai existir corrente de base, vai existir corrente amplificada de colector e, polo tanto, o LED vai lucir, vale? Decimos que neste caso o transistor estaría funcionando como un interruptor pechado. Ben, seguimos con outro exemplo, un micrófono e un altavoz. Como vedes, o micrófono sería o que eu teño conectado á base do transistor. Lembradeos, a patiña central era a base, a patiña da esquerda era o colector e a patiña da dereita, tal e como teño debuxado aí, sería o emisor. Entón, eu a sinal de micrófono, que é moi débil, a sinal que capta o micrófono é bastante débil, vais enviar á base do transistor. Que vai facer o transistor? Vai actuar como amplificador e vai amplificar ese sinal de voz tan débil que lle chega á súa base, de forma que no colector e, sobre todo, despois no emisor, vou non obter amplificada, vale? O sea, no colector, eu o sinal que obteño na base, a corrente de base, vai ser amplificada, co cal a corrente de colector é moito maior e, polo tanto, a corrente de emisor, como é a suma das dúas anteriores, vai ser aínda maior. Grazas a ese altavoz que vou ter conectado no emisor, ese sinal pequeniño que tiña, que entraba no micrófono, vai ser escoitado con moita máis amplificación. Neste caso, pois eso, decir que os transistores empréganse tamén moitas veces en aparatos de radio, de televisión, en audífonos, en todo o que sexa tamén amplificar sonido. Vedelo aí, é dicir, o home está falando a través do micrófono e obtemos unha sinal que, en principio, vedelo no primeiro recadro verde, vai ser bastante baixiña e vedes como a sinal que sae do emisor está moito máis amplificada, sería moito máis alta. Vale, vedes, as sinais é o que vedes en azul, vedes un sinal aquí relativamente baixo, con unha amplitude relativamente pequena, e, sen embargo, obteño no emisor, que sería por aquí, obteño un sinal con unha amplitude moito maior, vale? O sea, sinal amplificado. Do motor dun ventilador. Ben, nos aí temos un circuito cunha pila, un termistor, neste caso PTC, porque se vos fixados non ten menos T, senón T, e unha resistencia de 2200 ohmios conectada á base dun transistor e un motor conectado ao colector dese transistor. Entón, cando nós temos unha temperatura alta, que vai ocorrer co termistor PTC? Pois que a súa resistencia, ao ter temperatura alta, a súa resistencia vai subir moito, co cal a intensidade que veña por aquí e que veña por aquí, se hai temperatura alta, esta resistencia vai ser moi alta, entón a intensidade ao chegar aquí non vai vir por aí abaixo, senón que se vai ir por a base do transistor. E se eu teño corrente de base, vou ter unha corrente amplificada respecto a esa corrente de base no colector. Entón, no colector vou ter corrente tamén. Se eu teño corrente de base, teño corrente de colector e, polo tanto, acciónase o motor do ventilador sin necesidade de que eu o prenda. É dicir, simplemente vou ter aí unha resistencia, neste caso un termorresistor PTC, que o que vai facer é prender ese ventilador
ese motor do ventilador cando a temperatura sube. Para que? Pois para manter unha habitación máis ambientada cando fai moita calor. Ben, imos con outro exemplo. Este é un dos circuitos que tedes nun dos exercicios, ides completando o que explicamos aquí. Imos ver tamén outro circuito que tedes nos exercicios, que é o detector do nivel de auga dun depósito. Nos temos aí unha resistencia fixa de 2200 ohmios, 2,2K, teño un zumbador conectado ao colector do transistor, unha pila de 9 voltios e teño dúas sondas, que é isto que teño aquí, isto e isto. Esas son as dúas sondas que eu vou poñer a unha determinada altura nun depósito. Entón, que vai ocorrer? Que eu vou ter o grifo dese depósito aberto e cando a auga acade un determinado nivel, debería soar o zumbador. Entón, como conseguimos iso? Mentres a auga non chega aquí ás sondas, estas sondas vos imaxinadeas en horizontal, vale? Están metidas a unha determinada altura nun depósito. Entón, en canto non chega a auga ás sondas, eu non teño corrente de base. A auga si é conductora, pero se non chega a auga ás sondas, non vai haber corrente por aquí, porque teño o circuito aberto por aquí. Co cal, se non hai corrente de base, non hai corrente por aquí, non vai haber tampouco corrente de colector e, polo tanto, o zumbador non soa. É dicir, mentres a auga que é conductora non chegue ás ondas, o zumbador non soa. Pero que ocorre cando a auga chega a esas ondas? Vou vos deixar un debuxiño por aí para que vexades o esquema de como sería. Cando a auga si chega ás ondas, vou ter corrente de base, porque se me pecha o circuito por aquí. Vale? Viría corrente por aquí, e como por aquí agora hai auga, pasa de aquí a aquí, teño corrente de base, entón se teño corrente de base tamén vou ter corrente de colector e o zumbador soa, de forma que o operario pode decatarse de que a auga chegou á altura necesaria no depósito e de que ten que cerrar o grifo. Co cal xa estaría avisado e pecharía ese grifo. Ben, este sería outro circuito. Imos ver outro máis. Fixadevos, todos circuitos con transistores. Vale, nese caso, teño unha LDR, teño un potenciómetro de 10K, teño unha resistencia fixa de 560 ohmios, unha bombilla conectada ao colector do transistor e unha pila de 9 voltios. Antes de nada, temos que dicir que temos que pechar o interruptor para que o circuito faga algo. Entón, unha vez que temos pechado o interruptor, cando incide luz sobre a LDR, se incide luz nesta LDR, a resistencia que ten a LDR vai ser moi baixa, co cal vai circular corrente por aquí. E parte desa corrente, o sea, cando a resistencia é moi baixa, a intensidade que ven por aquí é moi alta, e parte desa intensidade vai seguir por aquí e outra parte por aquí. Pero parte dela vai ir por aquí, vale? Entón, como vou ter corrente de base, vou ter tamén corrente de colector e a bombilla vai lucir. Este é un exemplo que explicamos, vale? É dicir, unha LDR que fai que a bombilla luza cando incide luz sobre esta LDR. Ben, e por último, non sei se teño algún máis, nada, este sería o último. Deixámolo aquí por hoxe. Estes exercicios que tedes no boletín ides completándoos en base ao que fomos explicando por aquí e seguimos o próximo día. Se tedes algunha dúbida, xa sabedes, preguntadesme. Un saúdo.